Bueno, acabaron as clases. Estamos agora cos avaliacións, pero sí. Darías todos sobresaíntes. Casi, casi. Aprobado xeral, polo menos. Eu creo que este ano houve, eu vi algún titular de algún xornal, superávit, chamábaselle. Superávit de sobresaliente. Este ano os alumnos sufriron especialmente, non solamente os alumnos, todos sufrimos, pero... Non foi un ano fácil, non un curso fácil, pero bueno. Ben, recordo aos espectadores o que fixemos. Esa taza que están vendo vostedes aí, metida nesa bolsa herméticamente pechada, durante a publicidade, un de nós, ou Rodrigo Vázquez, ou eu mismo, tocámola cas nosas mans, cos nosos dedos. E o profesor Tubío terá que saber, iba a dicir adivinar, non é o verbo adivinar, terá que saber científicamente polas pegadas de quen foi dos dous o que lle tocou a taza. Evidentemente non che vamos dicir porque confiamos na túa ciencia. Confiamos na túa ciencia e na sorte porque xogas ao 50%. Sí, básicamente, cuidado. Se non eres capaz de facelo ao 50%, imos a tratar de... aparte de ser malo, terías mala sorte. Tentaremos dar unha explicación á resposta. Sí, claro, aparte tenemos que razonalo para ver. Antes de meternos a ver o experimento, pues aproveitando que estás aquí, queríamos falar contigo de o rebrote. Como ves tú o tema do rebrote? Algo esperado. Sí. Algo que esperaba que a mobilidade, non? Claro. Que tamén parece que estamos moi asustados. Que esperábamos? Que se fora o virus, non? No, o virus está aí, o lógico é que, sabendo ademais ser a prevalencia tan baixa que temos en Galicia, o normal é que cando entre, circule. De feito, non hai moito tempo, hai unha ou 2 semanas, houve un rebrote na zona de Porto do Son, dunha persoa que tivo contacto ou chegou desde o Brasil e infectou a outras tantas persoas. O do Barbanza, non? Sí. Entón, pois sí, estes rebrotes van existir, hai que convivir con eles e, o bo é que o sistema está bastante ben preparado para poñerlle cota enseguida, non? Outro día deixamos un tema a medias que era o do grupo sanguíneo. Contigo falamos moitas veces da predisposición xenética. Dis que agora creo que era o grupo A, me parece que temos por aí a nova, que poden estar máis predispostos a ter a COVID que outros grupos, por exemplo, sanguíneos. Ti que opinas? A ver, isto é a consecuencia dun estudo, dunha investigación que se fixo moi recentemente, nas últimas 3 semanas, de feito, prácticamente desde que comezou o proxecto ata que obtiveron os primeiros resultados. O que fixeron foi estudar aproximadamente entre 1.000 e 2.000 pacientes con COVID-19, con diferente sintomatoloxía. Fixeron un estudo de 9.000 variantes xenéticas, 9 millóns de variantes xenéticas que había nos xenomas deses pacientes e identificaron un set de xenes no cromosoma 3 e outro no cromosoma 9. É curioso, o do cromosoma 3, ese set de xenes do cromosoma 3, hai xenes que están involucrados, non sei se recordades estes receptores que os falei eu, o AC2, están nas... parece que están involucrados interaccionan con estes xenes AC2, e no cromosoma 9 están os xenes do sistema AB0. O sistema AB0 é o sistema de xenes nos que están os que codifican para o noso grupo sanguíneo. Parece ser que se viu, efectivamente, que hai unha maior, os doentes que presentan grupo sanguíneo A teñen unha maior facilidade para poder contraer... Do grupo sanguíneo A. Sí. Pero parece unha cuestión casi, non sei se meramente estadística ou é... Isto é moi simplista. Aquí o que estamos vendo é que parece ser que isto é así, que os que presentan... Que o grupo A tería máis predisposición a padecer a enfermidade que o grupo 0. Que o grupo 0. Pero isto, seguramente... Como ninguén sabemos que grupo somos, porque eu nunca sei que grupo son... Eu tiño que preguntarle a miña nai para sabelo. A positivo ou A negativo de vostede? É que a min algunha vez dime, eres tal, pero depois xa non se acorda. Tú sabes que grupo é? Sí, claro. Sí, claro. Ti sabes? É de cadena? AB negativo. AB negativo. Estas dúas, pero iso é máis exquisito, máis selecto, non? Isto é así, é bastante selecto. Cal é o dos vascos, que dos vascos teñen o propio eles? Ese é negativo, é RH negativo? Perdona? En País Vasco... Sí, é RH negativo, sí, pero eso é unha falacia. Tamén unha falacia. Mire, profesor, o outro día que estuvo con nos a neumóloga do CHUAC, Marina Blanco, falamos dela de que, claro, nos últimos casos que está habendo, nos últimos casos que están salindo, dos rebrotes, sobre todo do rebrote de Mariña e tal, claro, dá a sensación de que son menos leves. Ela di que, claro, ela decíanos que se detectan antes, evidentemente, como os detectamos antes, o tempo é moi importante neste caso. Pero é que nin siquiera chegan a ingresar. O sea, siguen na casa
asintomáticos nunha gran maioría asintomáticos. Bueno, isto é un pouco a dinámica que xa coñecíamos. Dadevos conta, xa falamos máis dunha vez, que en torno a un 80%, según datos do Ministerio de Saúde de aquí de España, son asintomáticos, de acordo? Entón, é que se sale, perdón que te interrumpa, se sale un estudio do Hospital Valdebrón de Barcelona que aporta uns datos tremendos, sobre todo para a xente maior. É un estudio que fixo o Hospital Valdebrón en Barcelona en residencias de Barcelona. E é un estudio moi interesante porque é moi amplo, colle a 7.000 residentes, que son unha cifra bastante importante, non? Dos 7.000 residentes, había 25% pasaran a enfermidade. Fixeron un estudio serolóxico a todos, o 25% dos 7.000 residentes pasaran a enfermidade. E sabedes de todos a xente maior, porque os que están na residencia evidentemente, son xente maior e con patoloxías en moitos casos, non? Sabedes de toda a xente maior das 7.000 persoas que porcentaxe era asintomático, que non tiña ningún síntoma? Pois creo que era casi o 75%. Bueno, pois... Porque sempre se podía pensar que a xente maior sempre vai ter síntomas, o 75%, un estudio amplo de 7.000 persoas maiores de residencias, o 75% ningún síntoma. Pois é que isto coincide co estudio que hubo a semana pasada en Madrid tamén, que os datos eran moi similares, era o 25% ou o 30%, me parece, do persoal residente das... Sí, pero é que a mí chamou a atención porque tamén pensaba que ao mellor a xente maior podría ter como máis... Claro, porque ao mellor ter máis patología, ter máis síntomas. Pois non, o 75%. Bueno, é curioso, sí, a verdade é que canto máis coñecemos, canto máis tempo pasa, máis estamos coñecendo sobre esta enfermidade, sobre as accións do virus, e, bueno, aí entran outros componentes en xogo. Acordadevos que xa vos dixen máis dunha ocasión que tamén é convinte saber que cepa é a que está afectando, pois igual a cepa que está actuando en Cataluña, pois maioritariamente é unha cepa diferente a que pode haber en outras zonas. Iso pode ter implicacións no, bueno, pois un pouco como superan a enfermidade os enfermos, non? Entón, bueno, son cousas complexas, de acordo? Ti estabas falando, cando te interrumpe, perdón, de que se falaba en España sobre un 80% en xeral de xente asintomática completamente sen ningún síntoma, 80%. Que despois les preguntas e dicen, pois sí, parece que, cando se ve que son positivos, pois parece que sí, parece que fai 2, 3, 4 semanas, pasoume isto e tal, pois un pouco de tos. Porque a mí pareceme, non sei se son boas noticias, a mí parece un pouco boa noticia. Sí, son boas noticias, de logo, sí, claro. Que se confirme o feito de que este 80% de persoas teñen unha infección totalmente asintomática é algo positivo. A xente está moi alterada, doutor, porque Donald Trump, os Estados Unidos, compraron todo o remdesivir que hai no mercado pos próximos 3 meses. Todos os millóns de dosis, creo que dosis para 500.000 de persoas, comprounas todos os Estados Unidos. Entón, a xente asustouse en vamos morrer todos, os que non se chamamos americanos. Creo que non é así. Non imos a morrer. A ver, aquí hai dúas cuestións. Primeiro, este fármaco tampouco que sexa unha maravilla, pero sí que se viu que dos fármacos que hai actualmente é o fármaco que mellor va na cohorte de doentes que están ingresados en UCI. É dicir, este é un fármaco que solamente se vai aplicar a xente que está na UCI. UCI, vale. Tranquilidade, porque España ten totalmente asegurada a disponibilidade deste fármaco ata finales de ano. Entón, non vai haber falta de remdesivir aquí na España ata final de ano, a lo menos. Bueno, en todo caso, pois a decisión que tomou Estados Unidos de facerse con este fármaco, pois é, bueno, primeiro eu, segundo eu, terceiro eu. Profesor Tubío, isto nos dá unha pista de que como atopen a vacina eles, cuidado. Que sabes como vai ser. Bueno, hai varias vacinas que se están distribuyendo. Bueno, eso é normal, é dicir, unha vez que por ese motivo todos os países están intentando acabar a vacina, porque claro, despois hai que producila, e producila para milleiros de persoas non é nada fácil, non é doado. Entonces, prácticamente o país que obteña esa primeira vacina, pois vai ser o que se asegure a produción para eles mesmos, non? Entón é importante que nós aquí tamén fagamos esforzos. En Galicia, sabías, hai dúas iniciativas, dúas propostas para obter esas vacinas, e, bueno, esperemos que sexan positivas, non? Eu creo que a vacina vai ser como que descubra como cando se descubriu o petróleo, me parece que vai ser así, no século XXI polo momento vai ser algo similar. Comezamos co chollo. Queremos que fagamos experimento porque queremos que falles. Bueno, nada nos gustaría máis, na vida que te equivocaras. Estou eu moi acostumado a facer investigacións en rede, Hoxe imos a tirarnos
A piscina, a piscina sin rede, absolutamente, sin taza, saber se hai agua ou non hai agua. Asegurámosche que só a tocou un de nosotros. Un dos dous, sí. Vale. Un abriu a bolsa, outro tocou unha. Bueno, pois ímos a facer un pouco un experimento como os que podedes ver no CSI, no? Americano, estes... Caramba, estamos con Grison. Pero, sí, vamos con Grison, pero o primeiro caso que se resolveu non ten nome americano, ten nome español, porque Francisca Rojas foi unha argentina que matou aos seus dos fillos a finais do século XIX, alá polo 1890 e algo, matou os seus dos fillos, foi un homicidio, e culpou o seu veciño. O caso é que no buzón da casa había unha pegada con sangue. Ela dixo que non tocara os cadáveres dos fillos, polo tanto, bueno, en principio, descartábase a posibilidade de que esa pegada pudera ser dela. O caso é que se fixo isto por primeira vez, digamos, por primeira vez se conseguiu culpar a Francisca Rojas de homicidio porque se demostrou que esa pegada pertencía a ela e non ao veciño. Ela culpara ao veciño, sí, ela culpara ao veciño porque parece ser que se intrometeu nunha relación amorosa entre ela e outra persoa, non? Para iso necesitaron a pegada de tirar do veciño. Isto que imos a facer hoxe, isto non é un homicidio. Penso que aquí non houve homicidio, non? De momento, vale, senón non estaría aquí. Pero que importante levarse ben cos veciños. Bueno, esta historia que sacamos en limpo, non? Aquí temos a prova... A policía, cando busca pegadas dactilares, claro, ten que comparalas con pegadas que les teñan no seu banco de datos. Isto imolo a facer hoxe No, tamén. se tú non estás nun banco de datos, nunca vas a ir ti. Tú estás no banco de datos. Hoxe ides estar no banco de datos. Eu creo que non estou no banco de datos, Bueno, pero en principio... fixadevos. Isto é grafito, vale? Este é o que se emprega habitualmente para, bueno, xa sabedes, para pintar e tal, de acordo? Si nós titulamos... Como da tiza ou non? No. Sí, pero neste caso é como as minas do lápiz, de acordo? Vale. Entón, bueno, o que temos aquí, este grafito triturámolo e o que tivemos foi pois todo este Grafito polvo triturado. de grafito, este carboncillo chamase tamén, de acordo? Carboncillo. Entón, bueno, ímolo a botar por aquí, porque isto vai nos a servir para revelar a foto a pegada digital, de acordo? Entón, bueno, temos este outro, pues, plumeiro que Chámalle como queiros. Bueno, fixemos con plumas de pavo, de acordo? Entón, bueno, pois isto simplemente hai que pasar o plumeiro por aquí. A primeira vez que o faz, non? Se Sofía che máis veces. Bueno, isto fixémolo esta mañá. No, bueno, fixémolo máis veces, sí. É dicir, isto debería sair correctamente, ímolo a ver agora. Supónse que vos tocastedes... Nós non, un de nós. Un de vos. Tocou aquí, bueno, pois imos a intentar, pois, revelar... Botándolle carboncillo aí. Botándolle carboncillo. Isto ten que sair... Si, non ando vestides lavando as mans con sabón, Espero que non. Somos xente limpia. Bueno. Nós aquí lavamos os dentes, duchamos e lavamos a nós antes de entrar. Aquí... A policía vai non ter máis difícil agora que a xente vai tan higiénica. Asesinar entonces todo o mundo. Moi bien. Bueno, aquí comeza a aparecer unha pegada, dades vos de conta? Unha boa pegada, Pero non é unha pegada moi ben definida, tamén hai de dicir, Non está ben definida? Bueno, está aí, pero... Pero tú pensas que vai ir o ladrón vai ir con o chisme de tinta aí vai marcando. O ladrón tampouco vai en plan, a ver se lle quedan ben aquí as mauciñas para que logo me collan. Bueno, aquí hai algunha máis, pero fixeste xusto onde está o debuxo, co cual, pois, non vai a servirnos, seguramente. Bueno, aquí está se revelando outra daqui. Vedes esta aquí? Parece que é un poquinho máis clara. Esa dai. Tentamos poñerse un pouco difícil tamén, Se vai clara, logo pone ti. Non esperaba menos de vos, a ver. Eu que non sei como vai ser a comparación cas nosas. Agora veremos. Claro que iso. Bueno. E imos quedar fixados, eu e Roberto Vilar, a partir de agora, para sempre. Pois eso, a ver. Fixadevos, aquí vemos unha pegada, védela. Se parece o dedo gordo, non? Sí. Aquí hai outra. Vale, seguramente unha máis parece que hai dúas. Por eso aquí hai algunha máis. Sempre, verdad? Sempre que vai a roubar, lavar luvas, verdad? Sí, é moi importante. Eu creo que é un consello que hai que darlle á audiencia sempre que vayan roubar, por favor. De acordo. Teléfonos abertos, por certo, se alguén quere fazer unha consulta ao señor Tubío para, bueno, pues eso, para o que faga falta, pues eso, bueno, pues, nos pode aconsellar. Aquí temos estas dúas, imos a intentar coller, imos a limpar un poquinho a zona, e imos a coller algunha destas de aquí. Non é a primeira vez que o fai que lle dá, No, dalle, tiqui. Sí. Vale. É como cando el bato os ovos, notas cando bateu máis ovos ou... A ver, temos o asasino, témolo. Aquí temos. Ahora hai que saber quen é. Algo hai. Ahora témolo. Bueno, imos a intentar... Vale. Bueno, vedes as pegadas, non? Imos a intentar coller esta de aquí, aínda que non é a máis... Parte del ladrón será cocho. Ladrón marraos. Bueno, vamos a, entonces...
Axudamos que nos en algo máis? Isto, pois, mira, fíjate, isto simplemente é celo, de acordo? Que acabo de manchar, vou a ter que coller outro máis. Todo de menos esas Perfecto, pegatinas para que esto- pon a policía de prova número 1. Ahora- Sabes? Os triangulitos Triangulitos amarelos, esos, sí. que poñen. E a silueta no chan, ¿no? Tamén da... Bueno, Faltábanos Ah, pues aquí molaba, a silueta do cadáver, claro. Pois, Bueno, ai, pois- que pena. O lito A ver. da panorama aquí tirado, sabes? Unha sábana por encima. eso sería boa cousa. Correu dun tazazo. Bueno, fixadevos entonces, vale, imos a recortar unha parte da pegada, entón isto é o celo, poñémolo aquí enriba, Estás poniendo celo enriba. sí, entón o celo que vai facer ahora vaise pegar o carboncillo coa pegada digital, vais a pegar o celo, de acordo? E en teoría deberíamos ser capaces de arrincala agora, se non temos outras dúas posibilidades, se non sale ben, pero imos a... Vale, fixadevos como desapareceu de aí, agora a pegada vai aquí, A pegada está aí. de acordo? E ímola poñer aquí proba A. Que maravilla. Ostra. E Vale. agora a pegada vai. A pegada, agora vai para aquí. Fixadesvos, non? Aí está pegado. É unha boa pegada, eh? Imos a poñer a outra tamén. É pegadón, Bueno, non se ve moi ben, pero aí está pegada, de acordo? Por esa Agora- pegada podes saber se o ladrón era de Ourense ou de Xove? No. No, Ainda eso xa é no, demasiado, ainda no. sería xa demasiado. Vale. Mentre eu preparo outra pegada, o que vou a pedir é que collades o voso pulgar e fagades como se facía antigamente. Sí, eu acordo Nos- desto, Rodrigo non creo, pero... No, Preme aí ben Eu e tal. acordome desto que tiña aquí tinta isto... Sí, igual é mellor que poñas Pa enriba da firmar no mesa e banco aí para- apretes aí, Aí vou. de acordo? Con este dedo, E non? vouche a pedir que a poñas Con aí. Sí, sí, con ese, supónse que é o pulgar o que empregaste de Xa estamos en suposicións. Bueno, supónse, sí. Vale. Tiña forma de pulgar iso. o detective que faga a súa... De acordo, entonces ahora preme aí ben, hacia arriba, hacia aí, pero preme aí bastante, tal. Vale. Pero claro, para isto hai que chamar ao ladrón para que veña a facerche isto, eh? Oh, Dalle, bueno, ten que haber unha base. Pega outra Que vez, dice o porque esa teléfono, salió ladrón. moi escura. Pega máis, Tens que pega outra. chamar e dicir, mira, non lle importa vir a usted, poñer aquí a... Vale, e agora outra vez aquí. Aí, digamos que van como con tres... Vale. Bueno, algo ves. Como que algo ves? Sí, algo ves. E agora vamos a poder a Rodrigo que fago o mesmo. Eu, mentras perfecto. tanto, mentras Rodrigo fai isto... No, Rodrigo. Póñeme este lado. Mentras Rodrigo fai isto, eu vou a Moi bien. recortar a outra pegada que queda aquí, de acordo? Isto así. Rodrigo. Pois espera, pois mira, mentre eu fago, que son xa menos cuarto e esta hora é que eu tiña que aterrar xa o avión de Julio, aquele home que falamos a semana pasada, Ourensán, atrapado en Brasil, así que mentre acabamos isto, recordamos un poquinho a súa historia Veña. e logo seguimos. Moi ben. Que tal? Moi boa tarde, Julio Manel. Hola, boa tarde, Rodrigo. O meu avión, presumiblemente, sae a 600 km de aquí, desde Belén. A última resposta, despois de 4 cancelacións, foi que sae agora aproximadamente o día 1. O día 1. O día 1, pero vía Un de xullo. vía Lisboa tamén, hacia Vía Lisboa. Madrid. No, vía Madrid A e Madrid. Coruña. Xa me leva... Pero o xa me día leva 1, Coruña o día de- 1 non sabe si Madrid vai deixar entrar vos de Brasil. En Galicia teño toda a miña familia. Claro. Aquí solamente teño a familia da miña parella. Teño meus fillos, meus irmáns, meus amigos, miña familia que é moi grande. O problema é incertidumbre, tío. Claro. Esa é incertidumbre, que todos os días conecto coa radio e coa prensa española. Esa é a incertidumbre que teño hoxe, mañán, pasado mañán, cado podo facer a maleta. Iso é o que me está matando. Aí estaba Julio, Vamos a historia. Pasa, tú vío, pasa, Sí. está na túa casa. Bueno. Isto é a vida en directo, o sea. Enséñanos eso que tes aí. Bueno, aquí o que temos son as pegadas de Rodrigo e máis de Roberto, Que boas e temos pegadas pois a proba A, que son as pegadas que recortamos asesino. do asesino. Hai que dicilo así. Que, A proba é o asasino e depois está Roberto Exacto. Rodrigo. Que recortamos Pero o da taza. espectador, a xente que está na casa non sabe quen foi o que fixe pegar. Non sabemos quen foi. Entón, tamén pode xogar a xente da casa Adivinar. con este plano, poden xogar vostedes a ver se son capaces de saber quen é o asesino. Que non lo poñan Se nas redes Rodrigo sociais, aí, claro. ou Roberto. Non é fácil, vendo así non é fácil. Ti xa sabes. Non é nada fácil, imos a botar unha llada. Normalmente... Temos a este tipo pegada de cousas- tirar moi É que parece- moi parecida, No, tú mira que parecida temos, mira, pon a cara a pantalla, xa verás. Ahora mismo témosla igual de negra. Vamos. Sí. O sea, ti ainda non Andamos sabes. los chocos. Pero son diferentes. Ainda non lle botei unha llada, vou a botar agora. Ainda Mentres falamos ou... Pero Pues vale analizar con unha lupa ou con... A ollo. Isto, idealmente, A ollo. hai que fotografialo e hai que miralo e nun superpoñelo. programa especial de ordenador, de acordo? Pero eu penso que pode haber algunha evidencia... Es que a policía ten ordenadores, non?
Desde logo. Policía non é todo. Policía non é todo. Seguro que son moi bons. Bueno, a ver, porque está claro que un dos dous foi. Pois, mentres que vas analizando, podemos falar con Julio, non? Correcto. Efectivamente, sí, xa nos Julio, ese home de Brasil que acabamos de ver, canto tempo levaba en Brasil? Pois 3 meses, non? Creo que 6 meses, tiña que empezar aí 3, me parece. 6 meses e acaba de aterrar en Galicia. Moi boas tardes, Julio. Hola, boas tardes, amigos. Boas tardes. Primeiras impresións da túa chegada a Galicia. Maravillosa, Roberto, maravillosas. Onde estás agora mesmo? Ahora mesmo estou en Lalín, unha terra maravillosa que me trae moitos recordos e moi bons. Aquí estou, despois de haber comido un pulpo, aquí estou en Lalín. Nos avións, a nosa compañeira, a divulgadora científica Débora, creo que viaxou hoxe pola mañá, despois falaremos con ela do tema das máscaras porque estaba un pouco indignada porque a xente iba no avión de calquera maneira, nun voo Coruña-Madrid esta mesma mañá, falaremos despois con ela. De momento, o profesor Tubío sigue analizando Xoten. Está cos deberes. Xa temos, sí. Non digas cal, pero títalo. Xotes. Títalo claro, pero tes dúbida, no, telo... No, xa temos claro. Meridianamente claro. Clarísimo. A ver, déxeme ver a mí... Non me fai falta axuda ao final. Os deberes, Ahora vos explico que. Bueno, aí non se entende nada, pero... Pon arcos... Espera, déxeme ver un pouco máis. E lazo. Ahora vos explico que é isto. Proba A é o asasino, vale, outro de aquí. Sí. Vale, non tes ninguna dúda, que porcentaxe deixas un marxe de error ou non? Sendo, o sea, si sodes fundes vos os dous, sei perfectamente cal dos dous é. Outra cosa que houbera unha mano... Fomos legales, non fomos gorrillas. Fomos, oye, por o libro, Fixámoslo como tú nos dixeches. Sí, sí. 100% de fiabilidade. Eu diría que sí. Bueno, sí? Vale. Que o diga primeiro e logo comprobamos ou como queres facer? Pode dicilo perfectamente. Que diga primeiro. Que vos diga que é por que tamén ou por que o deixamos por despois? Ou por que para logo, non, mellor. Sí. Vale. Pero a ver se vas meter o pé na poza que darme confiado. Non sabe quen foi. Eu penso que é Rodrigo. Ti pensas que é Rodrigo? Ti pensas que fun eu? Vou tampouco dixeche moi convencido, Sí. Ter moita confianza, sí. Xogarías tú unha cena postres que fun eu? Sí. Sí? Bueno, pois ímolo... E se non pago a cena? Ese non paga a produción, non hai problema ningún. Sí. Temos o vídeo para comprobar, Roberto? Sí. Vamos a verlo, non? Vamos a ver porque gravámoslo nós durante a publicidade. Sí, gravámonos, aí está. Vámoslo comentar. Aí mira, ves? Colleu a taza. Ai, xa te estás poñendo nervioso, Tubío. Tubío. Vale. Ai, que te vas, parece que sí. É Rodrigo que o colle. E aparte, mira como a vai coller, Sí, con cara de asco, mira que cara de asco. Aí se colle sobre debuxos, pero... Aí están as pegadas todas, sí. Sí, pero mira, agora, co pulgar da man dereita, está marcando aí. O ladrón non fai eso, de ir aos sitios aí a marcar. O que pasa é que marcou onde non era. No, porque na cabeza dos tipos de diante para... no debuxo. Sí, no, había que marcala na parte branca, pero igual, deixou as súas pegadas, deixou 3 pulgares e 4 dedos na parte branca. E ti como conseguiches saber que era el? Bueno, a ver, creo que hai por aí unha fotografía, no que se ven as formas que podemos atopar nas pegadas digitais, pero basicamente hai 3 formas diferentes. Hai patróns? Sí. As crestas, cando mirades as mans, as rugosidades que teñen eso chamanse crestas, de acordo? Esas crestas fan como debuxos, nunca vos fixades que fan como remuínos, correcto. Pois basicamente hai 3 formas. Das máis, mira, aí as tedes, o lazo, a espiral e o arco, de acordo? É miña calé. Bueno, ti tes claramente un lazo que comeza na parte baixa do pulgar e por riba tes arcos, van todo por riba, pero o lazo, a clave está que o lazo empeza na parte máis baixa do pulgar. De acordo? Eu pintei aquí un pouco o que beso na pegada, de acordo? Aquí hai un lazo e despois por riba os arcos. Sin embargo, Rodrigo... O asesino non era de lazo, o que? E Rodrigo ten un lazo tamén, pero o lazo fai como un remuiño, as crestas van xirando ao redor do lazo, de acordo? E o que se ve, tiven que dibuixalo aquí porque os espectadores non van a conseguir verlo correctamente, pero é o que se ve aquí ves ese mismo lazo que ten Rodrigo rodeado de... Entón non che foi tan fácil porque os dous tiñamos o mesmo patrón de lazo. Sí, por eso era importante que a pegada estivera ben. O problema foi que a pegada boa estaba no debuxo, pero... O sea, que basicamente todo o mundo ten que ter un deses 3 tipos de pegadas. O que pasa é que se combinan, hai combinacións, e depois hai outro tipo de evidencias moito máis sutiles,
que son pequenos puntos que hai nesas crestas que definen xa a persoa en sí mismo, que podes atopar a unha persoa entre 1 millón, perfectamente. Temola en todos os dedos? Ou podemos ter un dedo de lazo e outro de espiral? Sí, cambian, de acordo, nos dedos vai cambiando, por eso normalmente se toman as pegadas do pulgar e máis do índice, porque son as que normalmente utilizamos cando manipulamos os obxectos. Está agora a xente na casa mirando os dedos. Se te queres dedicar profesionalmente a roubar, podes quitarte as pegadas dactilares? Sí, seguro, ou simplemente empregar luvas, pero hoxe en día, con calquer rastro que deixes de ADN, unha colilla, un vaso, despois de beber calquera cousa, aí podemos identificar un pelo, non? Culpable, un pelo, sí. Bueno, entonces podemos decir que o caso do famoso asesino... Caso resolto. Do lazo, resolto, non? Elemental, do profesor Tubío, moi ben, moi ben. Pois parabéns. Oye, quedamos unha bonita noticia para rematar, eu creo, non? Sí. Que hai moi boas noticias na investigación contra o cancro. Recordamos que o profesor Tubío, antes de empezar con toda esta tolemia do coronavirus, o seu equipo estaban facendo, bueno, se remataran de facer un estudio sobre o cancro que axudou moito a coñecer a enfermidade do cancro e axudar ao seu tratamento. Non sei se pode resumir rapidiño de... Atopamos, isto foi no mes de febreiro, cando se publicaron os resultados, atopamos un novo mecanismo que causa mutacións en pacientes con cancro, sobre todo cancro de esófago. Débese á actividade duns senes que temos no noso xenoma que poden saltar, poden cambiar a súa localización no xenoma, chamanse senes saltaricos. E iso vai axudar moito ao seu tratamento da enfermidade. Sí, esperamos que sí, que nos vindeiros meses, ao longo dos próximos anos, se poda atopar, digamos, fármacos que poden frear a actividade destes senes saltaricos. Claro, porque digo que vos estás estudiando sobre o cancro, de momento seguides volcados outra vez sobre o coronavirus, non? Bueno, agora xa reiniciamos outra vez toda esa investigación sobre cancro, estiveron paradas prácticamente 2 meses, pero xa se reiniciaron outra vez, estamos prácticamente traballando a un ritmo xa normal, porque os centros de investigación abriron xa, a nova normalidade, non? Bueno, xa estamos continuando coas nosas investigacións de cancro, se ben é certo que en colaboración con outros grupos do CHOAC, do Hospital Clínico da Coruña, tamén grupos da Universidade de Vigo, con David Posada, bueno, hai unha serie de grupos de investigación cos cales fixemos un consorcio. A nivel nacional agora estamos traballando, facendo o mismo que estábamos facendo en Galicia, pero xa a nivel nacional con miles de mostras, non? Identificar as cepas, como sabedes, as cepas do virus. Hai que recordar, porque se nos olvida un pouco da gran lacra do cancro que se avanzou moitísimo. Eu vi un estudio estes días do melanoma que tiña unha mortalidade, unha letalidade do 90% e que agora ten un 30% de xente que se cura, non que dure máis, non, que se curan, que isto é importante. Bueno, afortunadamente, como digo, prácticamente todas as semanas temos novas importantes na loita contra o cancro. Esperamos que nos próximos anos podamos aumentar a porcentaxe de curación do cancro a un 70%. Para isto sería conveniente... Que se curen, claro, porque a palabra clave é esa, curarse, non que retrase... Na actualidade, aproximadamente, podemos curar a un 50% da xente que ten cancro, de acordo? Duplicando a inversión que se fai en investigación, hai unhas estimas que se fixeron e tal, a Asociación Española contra o Cancro fixo estas estimas, creese que duplicando o que se está dotando en investigación a cancro na actualidade se podería chegar a curar un 70% dos doentes. Cales son en España, non sei se tes o dato, de cales son os cancros que máis xente... Bueno, os cancros máis frecuentes en Occidente, non solamente en España, sino tamén en Francia, en Inglaterra, no primeiro mundo, pois son o cancro de mama, o cancro de próstata, fundamentalmente, e despois cancro de pulmón e cancro de colon. Pero os máis letales? Bueno, hai un cancro moi letal, por exemplo, que é o cancro de páncreas. O páncreas é un órgano moi importante, como sabedes. A pesar de que non é moi frecuente ese tipo de cancro, cando ocorre, sí que é bastante letal, porque normalmente cando nos damos de conta dese cancro xa é tarde, tamén depende da localización do tumor, se pode operar ou non. Entón é un cancro bastante letal porque é un órgano bastante importante e só temos un. De acordo? Pero, bueno, hai outros cancros que teñen unha letalidade relativa, pero son moito máis frecuentes e, por tanto, causan máis mortes, como pode ser o de colon ou o de pulmón. Pois, profesor, temos que dar as gracias porque, profesor Tubío, a pesar de que nos caes moi ben, pasamos moi ben contigo, temos que dicir tamén que estamos moi orgullosos de que alguén como a ti,
un científico da identidade do profesor Tubío que fixe un avance moi importante para loitar contra o cancro, para salvar moitas vidas, que colabore con o noso programa. De verdade que para nós é un orgullo contar contigo, e eu sei que para todo o país é un orgullo ter a xente como a ti traballando para a nosa saúde, traballando para mellorar. Para mí foi unha sorpresa, sabedes que empecé facendo, vindo a falar de COVID, rematei facendo unha especie de hormiguero aquí. Bueno, estou moi contento, a verdade, nada, cando que irades, encantadísimo de divulgar a ciencia. Moi felices e felicidades polo teu traballo, de verdade. Moitas gracias, profesor. Se non tes vacacións en xullo e te queres divertir un pouco, esta porta vai estar aberta. Deixo que saque a vacina, que saque a vacina. Que a vacina? Porque así temos nosa vacina e podemos ya vendernos aos americanos. Gracias, profesor. Falamos de música, entón. Sí, vamos á terraza, que sempre